Nos creemos que determinados servicios non teñen fácil explicación non teñen fácil explicación a súa privatización, non a xestión. Por exemplo, vimos como o Partido Popular privatizou co 49% de AENA, un servicio que no cal é imposible que haxa competencia polas súas características, e o único que se fai é cambiar dun monopolio público a un privado, ou do control público ao privado, pero acaba sendo un monopolio dos servicios, non? E por iso só entendemos estes privatizacións de servicios dendo o punto de vista de que alguén está facendo negocio a costa do diñeiro público. E a contratación de helicópteros e de brigadas do servicio contra incendios na Xunta de Galicia é un exemplo ben claro. Hai a decisión política de privatizar un servicio, parece ser porque é máis eficiente ou máis barato que o servicio de xestión directa público. No mismo razonamento evidencian que non son capaces de xestionar con eficiencia un servicio os dirigentes do Partido Popular, e entón se decide privatizar. Hai empresas moi poucas que copan todos esos contratos creadas por responsables que foron responsables no seu momento de administracións públicas, que xa sabían por onde iban ir os tiros, e montan uns señores que non ten nin idea de helicópteros, montan empresas para dar servicios única e exclusivamente á administración pública. Pero eso sí, hai tanta competencia, tantas empresas a poder dar un servicio eficiente, que en 2012 a Xunta de Galicia axudica como encomenda de xestión directamente a INAER. Non hai concurso público, dis que porque era moi precipitado, se lle axudica a dedo un contrato millonario a INAER. E en 2013 hai concurso público, se presentan dúas empresas das cales sei que a ningunha cumplía os requisitos do concurso, se declara deserto o concurso e se lle volve a xudicar a dedo a INAER. Pero que INAER, si vamos a ver donde, para quen traballa INAER, traballa para a administración do Estado e da Xunta de Galicia. Hai un caso que me chamou moito a atención, que é o señor Cañete, que axudica a operativa dun avión do exército do aire a INAER. Axudica tres avións son de xestión directa e un axudica a operativa INAER. A propia INAER, un avión que costou ás arcas públicas 26 millóns de euros, se lle dá un contrato anual de 2 millóns a esta empresa, e a propia empresa ten que ir a contratar ao Ministerio de Defensa pilotos para ese avión. O sea, xa é o peche do círculo. O Ejército do Aire en 2013 recuperou servicios que estaban externalizados antes, e o primeiro ano que recuperou servicios externalizados aforrou 10 millóns de euros. Evidentemente, porque estas empresas, si van, non é para perder diñeiro. E unha vez, máis o digo, unha vez que estas empresas consolidan a súa situación, teñen unha posición de dominio. Cobran o que queren, exixen as condicións que queiran, porque teñen a posición de monopolio total. Por tanto, só se explica eso a través de que hai negocio, e hai xente que está facendo negocio a conta de todos nós. O informe de contas, ademais, indica circulares do procedimento, pero que hai un xulgado que está investigando tamén, xulgado número 3 de Santiago, e que nese concurso a empresa 2013 fixo unha baixa de 8.000 euros, un 0,06% de rebaixa. Unha gran rebaixa, según o Consello de Contas, evidentemente, ao quedar deserto un concurso que se tía que ter feito é convocar outro concurso, como non pode ser de outro xeito, non? Por tanto, na privatización deste servicio non ten ninguna lógica, nin siquiera económica, non se aforra, se gasta máis, está demostrado con datos, non se vai cara a un mercado privado de competencia, non hai competencia. Esta empresa copa todos os contratos, prácticamente, e, por tanto, non ten ninguna ventaxa, só a ventaxa que teñen estas empresas ao contratar. Por o resto da política de incendios, xa o temos dito, e non me gustaría reiterarme demasiado,
Creemos que presumir de política de incendios, contra incendios, en este país, cuando se está gastando más de 100 millones de euros en extinción de los orzamentos públicos, creo que no debería de ser muy presentable. Presumir de que cada vez se gasta más en extinción, cuando objetivo planteado por el Plan Forestal de Galicia era progresivamente ir reduciendo en extinción y avanzando en la prevención, pero la prevención no es solo ir a desbrozar o monte, la prevención es tener un monte ordenado con determinadas especies, etcétera, etcétera. Eso es prevención. Por lo tanto, vamos en el sentido contrario o que marcaba el Plan Forestal de Galicia en el año 92. Vamos no no camino de gastar cada vez más en extinción de incendios, de dar los cartos a empresas privadas, contra toda lógica, de apostar por la externalización y por una mayor complejidad del dispositivo, cuando, según los datos de eficiencia, no se justifica a gestión pública e eficiente. A gestión pública eficiente. A mayor complejidad do operativo no garantiza una mayor eficiencia. O contrario. Por lo tanto, nos creemos que está caminando cara o contrario do que se debería. Y se están desperdiciando recursos públicos en políticas que no son productivas. No son productivas. No se está caminando cara inversiones productivas, sino que en los últimos años no para de incrementarse el orzamento de extinción de incendios. No hay un punto de inflexión en esta cuestión. Nada más y muchas gracias.